Como a vos profesionais, sabemos dos seus especiais coidados. Non vale calquera. Para poder facelo, requírese cualificación, equipo, profesionalidade e seguridade. En AMPA o temos todo. Por iso estamos acreditados para a retirada e xestión de residuos como amianto. Con AMPA, sen residuos e sen amianto. O Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra anunciou a apertura do prazo de solicitude das axudas para a remodelación das terrazas en establecementos hostaleiros. Trátase dunha iniciativa que responde á vontade de unificar a imaxe destes espazos en lugares de especial interese turístico, tal e como xa anunciarán dende o Consorcio, que agrupa os 21 concellos da Ribeira Sacra en materia turística. Cada un dos concellos será quen define e determine os espazos de maior afluencia turística e incorporará os ordenanzas reguladoras segundo o acordo plenario do 6 de agosto de 2015. Os interesados terán que facer consulta ao respecto nas dependencias municipais e solicitar un informe que o acredite como local emprazado nestes puntos. O mobiliario subvencionable en distintos tramos é para mesas e cadeiras, celosías e biombos, rótulos comerciais, parasóis, sombrillas e tol e algúns outros obxectos. Estes elementos deben cumprir unhas determinadas características estéticas. Por exemplo, no caso das sombrillas, dase preferencia ao tono burdeos. As solicitudes presentaranse ata o 15 de novembro de 2015. Todos os requisitos e información sobre esta orde aparecen publicados no Boletín Oficial da Provincia de Lugo con data do pasado luns 21 de setembro. O Consorcio de Turismo dispón dunha partida total de 100.000 euros para destinar a este fin. Dende o Grupo Político por Chantada, por exemplo, solicitaron perante o Concello que manteña unha xuntanza co sector para informar destas axudas e o tempo piden, entre outras cousas, que a Administración local bonifique as taxas das terrazas dos establecementos acollidos a estas reformas.